Pois isto empeza no mes de novembro do anterior, do 2017. Empeza en novembro, cando ainda a empresa está ainda non é adxudicataria, pero con varias reunións con eles xa fomos dicindo que, claro, que non estábamos de acordo en que houbera solamente homes con categorías e ningunha muller ao largo dos anos que levan aí, porque isto viñámoslo sufrindo a anos, de contratación e así. E nos daban largas que mentre non foran adjudicatarios que non se podía facer nada, que unha vez que foran adjudicatarios que xa se miraría de, a ver que se podría facer e tal, en abril. Pois foi cando salta de que aparecen 4 peóns especialistas. A verdad, a min chocoume moitísimo, porque xusto foi despois de ter unha reunión ca empresa, outro día, córrese de que hai 4 peóns especialistas, a maiores. Entonces, a verdad, foi como un pouco aquelo que pasa outra vez cas mulleres. Xa non vai haber nada máis para as mulleres, porque é o que facían sempre, desa maneira. De feito, eu vou a unha oficina xunta do encargado e lle digo se eso é verdad, porque me parecía imposible que despois de estar cunha reunión ca empresa e que se nos fixera eso. E lle preguntei por que non era ningunha muller nunca. E era porque viñan no pliego de contratación esos homes e había ya prácticamente que dar. Entonces, nós dai vimos que eso tiñase que parar de alguna maneira ou intentarnos conseguir algo, porque estaba visto que non íamos a nunca conseguir eso, cambiar a discriminación que viñamos padecendo nese sentido. Estes non se lle pedía nin antigüedade para ter, nin anos, nin nada. Entraban e cando lles parecían, dabanlle as categorías. A muller, nada. Eso, as movilizacións empezan para que, intentar que, saber que buscarlle unha solución a isto que viñamos padecendo durante anos. A ver, eu levo 27 anos traballando aí. Hai personal masculino que leva 9 anos e unha vez que colleu a experiencia de limpiar cristales ou limpiar alfombras, que é o que fan, ou limpiar unhas sillas, pois solicitaban a categoría e a empresa pois xa daba. Sí, porque non hubo ningunha muller que lle permitiran acceder a esa categoría. En concreto, eu cando hubo un concurso de categoría, porque temos un concurso, cando hubo un concurso de categoría que era para especialista, nos solicitámoslo. Houve 2 mulleres ou 3 que solicitamos esa categoría. Nos dixeron que non. A ver, había discriminación cando solamente se lle daba categoría aos homes e non ás mulleres, porque en este caso en concreto hubo algún home que pideu a categoría e era un peón como a nós, peón limpiador como a nós, e a él un pouquiño máis para adiante lle diron a categoría de peón especialista e nos quedamos como estábamos. Un home, que non era unha muller, entón a discriminación xa se ve. Que non é xusto, que non o vexo xusto, porque o traballo eles teñen o seu traballo, pero nós tamén témolo, eu penso que tan complicado un como outro. Eu con 24 anos cumplidos non teño ningunha nómina nin nada que me dé a especialidade ningunha. Que hai unha discriminación salarial impresionante. O sea, o traballo que realizamos nós co que realizan eles, nada que ver. Porque nós obligatoriamente temos o que facer. Que eles, aparte de ter a categoría, pois cobran un plus de perigosidade. Perigosidade tamén a teremos nós, que tamén subimos as escaleiras. Vale, uns tramos, pero nós tamén temos produtos que son tóxicos e todos os días con esos gases deses produtos
que temos que estar inhalando continuamente. A ver, os nosos produtos eu creo que son iguales ou incluso peores, porque nós temos que estar máis encima dos... Cada vez que se fan os baños hai que estar aí respirando o líquido que se lle bota aos baños. Temos os mesmos produtos que eles e non temos ningún plus de toxicidade, incluso subimos a limpiar algún armario e tampouco temos nada de peligrosidade, subindo unha escaleira. Home, eu creo que se eles o dan ao cabo de uns anos, porque xa están preparados para cobrar ese plus, nós algunha que levamos 20 ou máis anos, ou 15, ou os que sean, estaremos tan preparados tamén para cobrar un plus, non? E incluso algún que anda recollendo a basura ten o de penosidade e nós non temos nada. A ver, nós vaciamos as papeleras, nós limpiamos os baños, nós vaciamos as papeleras dos baños, nas papeleras dos baños te podes encontrar de todo, de todo. Entonces, a ver, si habrá discriminación ou non, pero as claras. No siglo XXI que estamos, que a muller que seamos diferentes en salario e que non podamos facer o mesmo traballo que os homens, parece unha discriminación. Por machismo, simplemente. O sea, machismo a min parece que estou vivindo hasta nos tempos de Franco. A mediación do AGA comezou o 13 de decembro de 2018 e ratificouse este acordo o 5 de febreiro deste ano. Que se conseguiu con este acordo no AGA? Que se rachara coa discriminación que sufrían estas mulleres á hora de promocionar a estas mulleres, a estas traballadoras. Non se lle permitía acceder a unha categoría superior, a categoría que sí disfrutaban os seus compañeiros. Facilitouse que a empresa, ou obrigouse, mellor dito, a empresa que informara ao comité de empresa cando se producía unha vacante nesa categoría superior, para precisamente facilitar o acceso destas mulleres á categoría superior. Rachouse coa fenda salarial e estes incrementos van a ser pautados nuns prazos determinados. Ao final, cando a xente é unida e somos constantes, ao final consíguese sempre algo. Apoyámonos entre todas, as que podíamos, home, se algún día non se podía ir, pero procurábamos para facer unha piña, as máis que pudéramos. A CIGA xogou o papel máis importante, foi a CIGA que puxo en riba da mesa esta discriminación, a discriminación que sufrían estas compañeiras por parte de comisións UGT. O único que se puxo durante todo este proceso foron impedimentos, pedras no camiño para que non se acadara e, ademais, o que intentaron estas dúas centrais sindicais foi desmobilizar en todo momento a estas mulleres, facendo o papel que habitualmente fan, poñéndose de lado das empresas, e neste caso da empresa e da Xunta de Galiza. Para min a CIGA foi todo, todo. Nós non temos experiencia nestas cousas, non sabemos. Sin embargo, a CIGA foi quen moveu todo para min. Se polos outros fora, colleríamos 4 patacos que nos daban a 4 e quedaría arreglado. Para min a CIGA foi todo.